E a sexta, a Xota da Ínsua. Un forte aplauso ao Valladares. Falta de... tercer grupo, Fiadeiro, que nos vai deleitar con 5 pezas. A primeira, unha xota de Moscoso. A segunda, unha muiñeira de Imende.
A terceira, unha moiñeira da Fonsagrada. A cuarta, un solo de rumba. E a quinta, unha xota Virgarello. Un forte aplauso, por favor. aquí e, polo tanto, gústame que este auditorio sempre está cheo como hoxe e que toda a xente, toda a parroquia de Valladares podamos disfrutar deste festival, pero tamén de moitas outras actividades que se celebran aquí. Quédame desear un cordial saúdo en nome do alcalde. O alcalde neste caso está neste festival solidario que é un auditorio Mar de Vigo, reitero, en Xeneración dos Montes de Vigo fai un ano, oxe que, bueno, en concreto tamén Valladares, pero gran parte das parroquias de Vigo sufrimos esa traxedia dos lumes nos que arderon gran parte dos nosos montes